O primeiro relator de esta mesa é Plácido Lizancos, doutor en Arquitectura pola Universidade da Coruña. A súa tese de doutoramento, co título As migracións na conformación da Casa Labrega contemporánea, foi recoñecido co Premio Extraordinario da Universidade. Subdirector da Escola Técnica Superior de Arquitectura da Coruña, enfocou os seus temas de estudo cara á investigación da arquitectura popular e tamén a arquitectura de autor. É doutor en feísmo. Sí, efectivamente, son doutor en feísmo, por esa razón supoño que estou aquí. Agradezco a invitación a este foro do feísmo. Agradezco a presencia de todos vos aquí e disculpo as penurias que hai que sufrir en esta sala para ver un PowerPoint do dereito ou para incluso ver algo, non? En fin, faremos dos problemas virtude e, como se trata de analizar o feísmo, pois nada mellor que mirar para esta sala para saber o que eso é, non? Ben, como decía, a miña tese de doutoramento, como decían na presentación, a miña tese de doutoramento, que é o final dun traballo de investigación, dirixiuse a saber, a coñecer, a descubrir as claves do proceso de construcción masiva nas últimas décadas, de construcción masiva de vivendas unifamiliares no medio rural de Galicia. Son aproximadamente 240.000 vivendas que se construíron no plazo dunha xeración e son vivendas das que en síntese, dunha síntese moi apurada, se di que son feas. Eu vou a poñer aquí encima da mesa para aportar esa información ao debate, pois as conclusións ás que cheguei. Antes que nada, gustaría empezar poñendo en crise o termo feísmo, que mesmo chegou a facerme pensar que quizás non debía vir aquí. E aí vamos. Ben, esta é a Galicia que coñecimos, a Galicia que os que temos menos de 50 anos xa coñecimos pouco, Galicia que construíron os, no, os pais dos nosos pais, e é unha Galicia con arquitecturas vinculadas ao sitio, con un territorio fondamente humanizado, un territorio donde se foi unha arquitectura vernacular donde se foi depositando a pegada de xeracións durante centenares de anos. Hoxe ese mundo esfarélase, asistimos ao esfarelamento dese mundo e ao agromar desta outra cousa que aparece por aquí detrás, dese mundo renovado que sustituye ao anterior. A crise é espectacular. Coido que debe haber poucos lugares de Europa donde se teña producido tamaño destrucción que ten levado mismo a que pezas de arquitectura ou de hábitat tan destacadas como esta se teñan transformado en estas cousas. Ben, feísmo. Como dixen, repito, tampouco quero pisar a intervención do compañeiro García do Campo, que falará o domingo. O termo feísmo é un adxetivo, un palabro inventado polo aparato, polo establishment de Galicia para culpabilizar a víctima, para exculparse a sí mesmos. Considero imprescindible deixar de utilizar ese termo. Ese termo que fai referencia, por outra parte, a simplemente os aspectos estéticos de un asunto que é moito máis fondo que un asunto estético. Teño aquí un esquema que sintetiza eso, non? Estamos en crise, busquemos unha solución, como é complicada, logo busquemos un culpable. Efectivamente, non fagamos culpables a víctima. Para seguir falando, decía que me parece imprescindible chamarlle as cousas polo seu nombre, que sería interesante que en algún dos moitos foros que hai sobre este tema, de feito, todos coñecemos máis de un, este é o segundo, que se establecera definitivamente dunha vez o término axeitado. Eu teño estudiado isto, como se denomina en outros países. Un dos términos máis interesantes que encontrei foi en Holanda, que lle chaman WIMBY a este tipo de arquitectura, que é un acrónimo da frase "Welcome into my backyard". Benvido ao meu patio traseiro. É un término non ferinte, non culpabilizante, é fondamente descriptivo. Fala de como son as casas que en ese patio traseiro teñen unha barbacoa donde a xente se reúne, pero probablemente teñen a naniños na porta para darlle a benvida a todos aqueles que van a asistir a esa barbacoa. Dándolle voltas e consultando con compañeiros e tal, teño a miña proposta fundada en que, como decíamos, este non é un mero asunto estético. E a miña proposta é esta. Sí, tamén é un acrónimo, un bisílabo concretamente. Fra, ga, fra de fracaso, ga de Galicia. Teño que decir para os que son convidados estranxeiros que Fraga tamén é o nome que recibiu a persona que gobernou, que mandou en Galicia durante 19 anos e que, por tanto, é a cabeza de todo o aparato ao que se refería esta mañán Xosé Lois Martínez e outros ponentes, que durante 19 anos, é dicir, durante o período de eclosión deste mare magnum, foi a cabeza de mando de Galicia. En certa maneira, este adxetivo recoñece ese tan elevado honor. A palabra fraga funciona moi ben, moito mellor que a palabra feísmo. Primeiro, porque dirixe a culpa a quen é o realmente o culpable no canto de referila ao suxeito pasivo. Vexemos algunhas aplicacións, non? Por exemplo, pois, falemos de arquitectura fracturada, non? A arquitectura que racha con todo, incluso coa razón. Por exemplo, esta fragancia, cualidade daqueles lugares cunha cualidade ambiental nefasta. Sempre será moito mellor decir que, por exemplo, no canto de decir "Malpica tiene mucho feísmo", que é unha cousa que oímos nos medios de comunicación, pois decir "Malpica ten moita fragancia". E Lalín ten bastante, por exemplo. Ben, é un tema fondamente serio, aínda que parece que o tomo con sorna, os galegos somos así, non? Ás veces nos enfrentamos coas dificultades con humor. Aí está o fragor, que é o ruido desa batalla que coñecemos, o fragasar, que, en fin, é un verbo, é dicir, isto funciona como adxetivo, como verbo, como sustantivo. Aí está os efectos do fragaso do urbanismo de Galicia. E incluso existe un calificativo superlativo como é fragalludo, é dicir, para aquelas cousas xa realmente insuperables, como por exemplo esta peza de ornamento público que está no Concello de Monfero, que realmente creo que é insuperable. Vexamos que hai detrás de todo isto. Non hai un asunto estético. É dicir, isto non é un asunto estético, isto é un asunto de dilapidación dos cartos públicos, é un asunto de perda de oportunidades, é un asunto de disciplina urbanística, é un asunto que expresa o descontrol da xestión do territorio da cidade de Galicia. É dicir, se este fulano é capaz de colocarse aquí, que nos está expresando isto? Non un asunto de fealdade, sino un asunto de ineficacia absoluta. Sabemos que estamos gobernados, sobre todo no eido local, por un mar de individuos que son prácticamente analfabetos funcionales. Permitámonos empezar a chamar as cousas polo seu nombre. Ben, xa por entrar é moi rápido, porque os últimos de todas as intervencións sempre arrastramos ao problema de ter que comernos o reloxo. En sí mesmo, cando abordei a investigación da tesis, a pregunta era evidente: que sucedía? Por qué? Por qué? Por que nos hicimos isto? É dicir, por que esta dispersión formal, esta dispersión cromática, esta dispersión funcional? Por que hai unhas casas ocupadas, a medio facer, desfeitas, arruinadas, que teñen espacios vivideiros, non vivideiros, algunhas teñen espacios labregos? Que hai en todo isto? Ben, e sobre todo, por qué? Por que deixamos isto? Por que deixamos morrer isto? Por que nos hicimos isto? Ben, hai varias cuestións, unha que descubro, xa falemos de resultados da investigación, non? É dicir, porque a arquitectura actual evita a mímese coa paisaxe, prefire. A distanciarse do caserío existente, ocupa áreas tradicionalmente reservadas á agricultura, é dicir, xustamente todo o contrario do que fixo a arquitectura vernacular, no? É dicir, aquí temos exemplos desto. A arquitectura que físicamente se separa da terra, a arquitectura que ocupa as terras agrarias, as terras das que se debe vivir, ou a arquitectura do individuo que retorna dun proceso migratorio e non se reubica na aldea nai, sino que se ubica nas proximidades dela. É dicir, é un individuo que necesita do terruño, pero se recoñece incapaz de integrarse aí. Non? Ben, máis cuestións que aparecían nesta vivenda vernacular xa dentro dela, non? E é que é absolutamente novedoso en canto a organización espacial. Na vivenda vernacular os espacios eran polivalentes, en cambio, na vivenda actual os esquemas compositivos, os esquemas formalizadores son típicamente urbanos, é dicir, son esquemas de piso, de apartamento, que se trasladan, se encaixan dentro dun esquema de vivenda unifamiliar. Isto ten incidencia no amoblamento, donde aparecen este tipo de cousas, este tipo de cousas sorprendentes e que, desde logo, dan pé a que os observadores que observan Galicia desde a Coruña, desde o Cantón Grande da Coruña ou desde a estratosfera, como observan moitos, pois chamenlle a isto feo, simplemente porque non entenden que é o que está sucedendo aquí. Non? Ben, vexamos imaxes. Comprobo que como denominador común da inmensa maioría de todas as vivendas que eu analicei está un proceso migratorio. Todos os individuos que construíron a súa nova vivenda en Galicia nos últimos anos, nas últimas 2, 3 décadas, xeralmente son individuos transculturizados, individuos tensionados por algún tipo de proceso migratorio, individuos que logo veremos que son xentes que salen do agro, se convirten en outro tipo de profesionales e cando retornan ao agro se encontran descolocados, como xa nos caracterizaba Castelao hai 80 anos, no? A emigración foi a vía de introducción dunha serie de tensións no mundo rural que acabaron convertindo noutra cousa, nesa outra cousa da que estamos falando. É dicir, isto é unha caricatura, evidentemente, insisto, isto non é un asunto estético. De onde veñen os proxectos? Bueno, pois realmente os proxectos non veñen de ningún sitio. É dicir, son anecdóticas as influencias literales da emigración. Son contadísimos os proxectos que veñen de Brasil ou que veñen de Suiza ou que veñen de Noruega. A maior parte das arquitecturas ofrecen unha dispersión impresionante, é dicir, individuos procedentes dun mismo lugar son capaces de realizar arquitecturas totalmente distintas en Galicia. Vemos aquí un extracto dun alzado dunha vila calquera de Galicia, non? Observamos esa dispersión impresionante que en boa parte podemos entender que ofrece un aspecto afortunadamente, perdón, desafortunado e que outros podríamos entender que é un aspecto rico, non? Ben, hai tres tipoloxías. En todo isto hai certo orden. Eu establecín tres tipoloxías e vou pasar por encima delas deprisa, moi a pesar dos traductores, supoño. Unha primeira sería a tipoloxía arcaica, que é a que detecto que se construye a principios dos anos 70, é dicir, que as primeiras migracións contemporáneas de Galicia son os homes e mulleres que tras un corto proceso migratorio retornan a Galicia e fan unha casa nova ou amañan a casa preexistente. Son individuos que xeralmente non abandonaron aínda a actividade agraria de procedencia e de feito pois aínda manteñen na súa casa ese tipo de espacios para a actividade agraria. Logo veremos un plano. É o momento da novidade, da introducción da auga, da luz, do gas butano, da auga encañada. Son arquitecturas que teñen grandes espacios destinados, como dixen antes, a a coller actividades agrarias, é un esquema distributivo elemental, é o do corredor central e habitacións a un lado e ao outro e o cuarto de baño en unha posición central dominante. Hai algo de monumental probablemente en todo isto e os sociólogos e os antropólogos así nolo contan, non? O espacio da cociña está inmediato á porta, logo veremos por que razón. Bueno, vou sintetizar, poñer solo un exemplo de cada un. Hai unha casa, un segundo tipo de casa que sería a casa rupturista, que é a casa dos anos 70, é a do individuo que xa mantuvo un proceso migratorio máis dilatado, un individuo máis capitalizado, é un individuo, por outra parte, máis transculturizado, é un individuo que, abandonando o agro, regresa a Galicia e xa non é labrego, un individuo que, sin embargo, non encontra un acomodo profesional na Galicia rural. A Galicia rural, un país absolutamente subdesenvolvido, sin tecido económico máis alá da agricultura, e iso se vai evidenciar na casa. A casa mantén espacios, perdón, grandes espacios libres que son os espacios da dúbida, espacios que poden servir para calquer tipo de cousa, mesmo para unha pequena experiencia comercial, un bar, unha pequena experiencia industrial, sempre falamos dun ámbito minifundista, non hai tecido corporativo que potencie todo isto, ou incluso, se o proxecto fracasa, este pode ser o lugar para retomar unha actividade agraria indesexada. Non? Son casas que manteñen un esquema compositivo semellante ao anterior, aínda non máis evoluído, máis que poden aparecer máis dependencias na medida en que a casa xa é máis grande porque o promotor ten máis cartos, saltemos, é o momento en que se produce un suceso moi importante en Galicia e é que é o momento en que chegan os materiales de construcción industrializados ao mundo rural nos anos 70 e por primeira vez se interrumpe a tradición de construcción vernacular. Dicir, a casa tradicional construíase cos materiais que se encontraban a pé de obra. Os materiais que se encontran a pé de obra a partir do ano 70 e tantos son estos. Son estos que son maravillosos, moi bonitos, novedosos, paradigma da modernidade e que, por tanto, son consumidos compulsivamente polos individuos que construyen en aquel momento. Pasar de aquí a aquí, por tanto, non é un mero asunto estético. A última das tipoloxías, e xa estou camiño do remate da miña intervención, é a involucionista. É unha tipoloxía que se produce dos anos 80, fundamentalmente máis nos 90, a arquitectura donde por un extraño suceso probablemente donde xoga xa a opinión colectiva, o imaginario colectivo que establece as pautas de gusto e de comportamento, se retoman modelos presuntamente vernaculares, e digo isto entre aspas, porque claro, evidentemente a aproximación é a científica, é meramente epidérmica. Tómanse pois, elementos como pois, certo tipo de materiales que ahora perdidas as tradicións vernaculares son elementos que deben ser tomados da industria da construcción que se adapta a esta especie de folía, esta especie de antroido. Non? A casa xa é unha casa absolutamente desvinculada do mundo agrario. Non existe en prácticamente ningún destes tipos de vivendas ningunha dependencia relacionada co mundo agrario, e máis, se existe algo é sempre caricaturizado. Un carro ali deitado, un hórreo debidamente acotado e colocado en un punto para que se vexa que é ornamental, plantas, numerosas plantas de vegetación desa que evidencia que o individuo non necesita comerse esas plantas, sino que son ornamentales. Non? Os espacios estanciales se multiplican, aparecen diversidade de salóns, na casa poden aparecer o salón de diario, o salón de noite, o salón das visitas, o salón dos nenos, o salón, etcétera, etcétera, da televisión. Cada membro da familia dispón xa do seu recinto propio, incluso con cuartos de baño privativos, vamos, é a eclosión da migración. Visto en corte, Esta evolución do asunto, é dicir, Galicia e a súa casa, así o evidencia, deixa de ser un país precapitalista que vive do que sale da terra e empeza a vivir no rural, mirando para o rural como algo, como un lugar simplemente de residencia, non de subsistencia, non? Teño que decir, quedan poucas slides, que o proceso é moi lento e se arrastran, perdón, é un proceso rápido, pero se arrastran inercias. Inercias que evidencian cousas do pasado e que sirven para que as xentes que miran este mundo desde a estratosfera se o ridiculicen ou o malinterpreten no mellor dos casos, como por exemplo, pois, a existencia dese salón de respeto, ese salón existente na casa vernacular, ricamente amueblado, moi ben situado, e que nunca se utilizaba, solo nos velorios ou nas peticións de man ou en situacións así, e que, claro, desde o punto de vista do urbanita é ridículo, non? Tamén hai outra pervivencia do pasado, que é a utilización da cociña como lugar central da casa. É dicir, na cociña tradicional cocíase, pero se almacenaba, tamén era o lugar donde se almacenaban os alimentos, donde se convivía a carón do lume que permanentemente aceso, donde se recibía as visitas, é dicir, pase pase hasta a cociña, e naturalmente eso sigue funcionando hoxe así, coas incorporacións que a tecnoloxía demanda, é dicir, o elemento televisivo pois é parte da socialización do grupo familiar e aí está. Outro elemento que aparece reiteradamente é o espacio para a comensalidade ritual. Desde sempre o labrego centrou a súa socialización no acto de comer. Desde tempos dos Reyes Católicos xa hai noticias desto e naturalmente eso se sigue celebrando. Na cidade eso se perdeu. A xente celebra a comensalidade, fan as súas celebracións en discotecas, en mesós, en lugares así, e incluso na rúa, no botellón. Non? Pois no labrego, o home do agro, que non é labrego, sigue necesitando un lugar donde darlle de comer ao seu grupo algo producido por el, algo elaborado polas súas propias mãos. Ben, dentro das inercias, aquí veñen as inercias do pasado que máis nos afectan os arquitectos, como por exemplo a pervivencia no lugar da cociña, na cociña, dos combustibles antigos, da leña, e tamén dos combustibles contemporáneos, como o gas, como o forno microondas ou como as cociñas de inducción magnética que os emigrados traen de Alemania. É dicir, incorporamos as novedades, pero non rescindimos as elementos tradicionales. Dous dos aspectos máis contravertidos deste proceso de construcción son o feito de que o propietario da vivenda quere asumir, asume e despréndese con dificultade da capacidade de deseñar a súa vivenda. Evidentemente, leva 20 e tantos mil anos deseñándose a súa propia vivenda. Non entende que un imperativo legal introduzca un elemento alleo, como é o arquitecto, no seu ámbito territorial para decirlle como ten que facer as casas. O individuo insiste, teima en deseñar a súa vivenda e naturalmente teima en construir a súa vivenda. Sempre construiu, as xentes de Galicia construíron a súa casa con axudas, como decía Manolo Gallego, a comunidade axudaba a xente a construirse a súa casa. Tan só certos oficios dificultosos eran relegados a maos de especialistas, por exemplo, pois a cantería para facer os esquinales ou a carpintería para facer determinadas pezas de carpintería. Non? Hoxe os especialistas son os individuos que fan as estruturas ou as instalacións. Todo o demais, porque non o van a facer os propietarios cos seus cuñados no mes que están en Galicia cando veñen de Suiza? Ben, quizás o problema non é este, sino o problema é que os arquitectos e que os políticos, que os administradores non teñamos sabido entender este proceso e, por suposto, introducilo no mundo da racionalidade. Galicia evolúe, a súa arquitectura evolúe, mal, ben, xa o veremos, nos 20 e tantos mil anos de que van que temos documentados de existencia de vivenda fixa en Galicia. Houbo moitos cambios, estamos asistindo a un deles que non podemos chamar seísmo, como xa dixen. Hoxe estamos construindo, e con esta frase concluyo, estamos construindo o futuro de Galicia. Ahora, é certo é que o estamos construindo sobre suelo non edificable e sin proxecto. Gracias a todos.